En primeiro lugar, bo día a todas e todos. A verdade que é un momento para mí, como tenes que comprender, pois un momento de emoción, bueno, non sei como expresarme, pero despois de 40 e algo de anos na Corporación Municipal de Pollo, representando a BNG, tendo o orgullo de representar a BNG a nivel municipal, que do ano 79 hasta hoxe, ese orgullo, esa posibilidade que os veciños e veciñas de Pollo nos deran para gobernar desde o ano 95 hasta ahora e de aquí para adiante para o futuro, para min é un gran orgullo, claro está. Sabedes que primeiro un agradecemento grande á organización por ter pensado en min desde ese momento para representar a BNG nesta localidade. Segundo, aos veciños e veciños de Pollo tamén por esa oportunidade que nos deron de poder estar gobernando durante estes anos. E ahora, a partir de agora, entendo que se inicia, para mí, personalmente, pero tamén para o BNG, unha etapa nova, no sentido de que hai un relevo na candidatura, un relevo na cabeza da lista no BNG, que se produce de maneira aberta, clara, participativa, e que nese relevo, pois, a persona que está a miña dereita é a persona que me orgullece un montón, porque son anos traballando con ela, persona formada, preparada, comprometida co Concello, comprometida cos veciños, comprometida coa organización, que eu creo que é fundamental que as ideas as tengamos claras. Creo que para levar a cabo algún proxecto, tanto de Concello como de organización, o importante é que onde esteas sea a túa casa e que conformes na casa cando as cousas funcionan ben. Cando unha casa ten moitas familias, pero esas familias se compenetran, axudanse uns aos outros, eso é unha gloria. Cando unha familia está desestructurada e non funciona, é un caos. Eso é o que nos pasa a nós. Somos a familia do BNG, a familia do Bloque, amigos e amigas, compañeros e compañeras que durante anos estuvemos aí dando callo para este concello, para esta organización, e como orgullece neste momento é que o relevo que foi elexido neste caso, para sustituir abrindo un tempo novo, sí, pero sin olvidarnos do pasado, do que construímos, de todo o que levamos feito en común, pois a persona a que teño aquí a miña dereita, para min é un orgullo, como veciño, como compañeiro, como membro desta gran casa que é o BNG, e a verdade que non podo estar máis que emocionado saber que o BNG e o Concello quedan nas mans dunha persona entregada, dedicada, con conocimiento, con fidelidade aos veciños, pero tamén e sobre todo con fidelidade a esta casa, a esta organización, e, por tanto, vos podo dicir que a partir de xa podo descansar, podo dormir, que eu sempre dormir ben, é certo, sempre durmo ben, podo dormir ben e podo estar tranquilo porque a organización e o futuro do BNG e o futuro do noso Concello queda en boas mans, e Marga vai a ser a nosa candidata. Marga é unha muller xoven, é unha persona entregada, e Marga e será, e vai ser, sin duda, a primeira alcaldesa muller deste Concello na historia do Concello desde o ano 1837, cando se constituye como Casa Consistorial.